Teño diante de min edificios. Detrás deles hai máis edificios. E detrás destes, outros. Moitos máis e así sucesivamente. Forman auténticos muros colosais, nos que estamos internos e entre eles hai vías para que camiñemos nas mesmas direccións e enderezos. E lévannos aos mesmos lugares, arrodeados de muros de edificios. Liñas eléctricas e antenas bordeannos, péganse a eles. Vaise transportando a información de todos os internos que vivimos neses muros que conforman edificios. Sons de sirena da policía e ambulancias indícannos que non podemos rebasar os límites conformados por eses edificios e as súas normas decididas en outros edificios hiperprotexidos. Podemos facer, ás veces, escapadas a natureza devastada ou outras cidades cheas de muros e edificios adornadas con luces e grilandas. Nas vías das cidades, ao pé dos edificios, completamos o decorado de cemento, os viandantes, introducidos en vehículos. Cada quen normalmente vai ao seu, sen importarlle máis alá do seu núcleo, da súa seita, o que fan ou deixan de facer os demais, a non ser que incumplan as normas ou rebasen os límites preconfigurados nos edificios hiperprotexidos. Esas normas apróbanse e desapróbanse impostadamente para poder mobilizar o fluxo da produción que a metade da poboación crea en edificios hiperprotexidos non habitables, senón laborables, é dicir, destinados á produción e ao traballo, que realizan os cidadáns que viven nos muro edificios que teñen que pagar para poder habitar. Ese traballo é xestionado por moi poucos cidadáns que acaparan o capital, quedando cunha suma brutal doutros cidadáns que non teñen case para pan. Estes non se poden escapar nin a natureza devastada, normalmente, nin a outras cidades feitas de edificios muro para poder contemplar o espectacular das luces, as grilandas e a comida ás gallas. Durante todo o ano, os viandantes circulan ata os edificios para producir, outros circulan sen rumbo ou en círculos centrífugos ou centrípetos. Moitos cidadáns están internos nos seus muros ollando para os muros dunha pantalla ou para os muros de varias pantallas. Case que todos os cidadáns, desde hai uns cantos anos, saíulles un apéndice no seu corpo. É un apéndice móvil. Ás veces está na man esquerda, outras na dereita, no peto do pantalón ou da chaqueta ou do bolso. No muro edificio, no propio compartimento, o cidadán pousa ás veces este apéndice, dalle algo de descanso. O problema é que o cidadán cada vez descansa menos. É explotado polos poucos cidadáns que acaparan o capital, ou senón autoexplótase a si mesmo. Camiña rápido o viandante, porque pensa que chega tarde e algunhas veces non agarda nada nin ninguén. O cidadán interno que non sae da casa por non poder producir mira polo cristal do muro e observa os viandantes, observa o sol ou a chuvia e retorna a pantalla. Hai viandantes que son sempre viandantes, non teñen muro onde internarse, todos os muros son externos, durmen na vía, nun banco ou na comisaría. Para poder compensar este mal vivir, os internos viandantes e demais explotados, por dentro e por fora, alíanse, como dicía, con outros viandantes e internos. Internanse xuntos, van pola vida xuntos ou consumen xuntos, que é a forma máis plausible dunha suposta felicidade que teñen. Hai que darlle saída á produción que eles mesmos xeneran e así, en pequenos instantes, con outros viandantes ou internos dos muros e edificios, sorrín, rin, etc. Algúns son capaces de crear mundos propios nesta vida intramuros e desa maneira mitigan sufrimentos e senreiras que case sempre cuspen cara a si mesmas ou os seus semellantes. Os muros medran e hai moita xente doutros mundos que queren vivir,
dentro deles, non queren estar do outro lado, onde hai guerras e miseria, creada polo mundo dos muros. Son os piores escravos, os que se les rouba todo o material para construir os edificios e o capital, os límites e as normas dos que resen os edificios hiperprotegidos impiden que poden internarse nas nosas cidades maiormente. Dentro do noso mundo, muro, edificio, aínda que queren convencer dos adiantos en materia de muro, todo lembra a muros pasados, e así estamos. Na Terra Media con alzados e plantas, cada vez menos naturais, cada vez máis de plástico. Só fai falla que inventen, coa súa tecnoloxía punteira, as plantas de plástico carnívoras. Sería toda unha revolución que seguro anunciarían dentro dos muros internos, na televisión, no móvil ou no computador.